tendo as ramas, unha que é a parte da agricultura e outra é a parte de forestal. E levamos desde o 2013 que empezamos a traballar con ENCE, empezamos como unha empresa pequena, fomos crecendo hasta o que somos agora. No sistema este de turnos a 4x4 empezamos a traballar en junio de 2025. Traballa 4 días un maquinista, entre outro maquinista e descansa os outros 4 días. E así consecutivamente os 30 días. As máquinas non paran en todo o ano. E agora mesmo temos 4 líneas, 2 a 30 días, outra está de lunes a viernes e pois un equipo manual. E vamos a incorporar agora a 5ª línea a 30 días. Este modelo de traballo que máis nos axudou é en temas de produción, porque unha máquina de facer 2.500 toneladas a 3.000 toneladas pasou a facer 6.000, 7.000, incluso algún mes de picos de 8.000 toneladas. Ao principio o que máis nos costou ajustar é que nós non viñamos acostumbrados a este sistema de traballo. Con unha boa planificación e organización, como temos agora, isto agora funciona. Tens que dispoñer de xente como encargados, porque un gerente solo, non dá movido todo isto, porque é imposible, sobre todo que as líneas que temos ahora mesmo, solo de personal, averías, movimentos de góndola, cargadeiros con logística, de tema de transporte, e mirar montes por diante con encargados e con todo. Entón, ao principio pois costa moito, agora prefiero isto e non estar como estábamos antes. Os equipos rentabilícense moito máis, sobre todo equipos novos, porque antes un equipo facendo as toneladas que fan, eu non vía viable comprar un equipo novo, gastar o que valen as máquinas hoxe en día. O máis que nos costou nesto dos turnos 4x4, o programa este dos 30 días, foi a adaptación que tivemos que ter, o día a día, cuadrar, compaginar todo o que é os fines de semana, puentes, o transporte de góndolas, e despois asesorarnos ca xente. A xente, pois o personal aquí é gallego ou español, non está moito pola labor de facer estes turnos, houve que vir xente da fora, hai que adaptala e costanos bastante o primeiro mes, pero despois xa pouco a pouco se van habituando. Se hai máis empresas que estarían dispuestas a facer este modelo de traballo, pois daríalle a forma positiva de facelo, polo tema da rentabilidade das máquinas, que quitas moito máis rendimento, e a hora da produción pois tamén é máis positiva a hora da facturación da empresa, e é todo máis produtivo.